a Sabela. Sabela Fidalgo é tamén unha emprendedora de empresa de base tecnolóxica, tamén ITEF, dentro da liña EMEGA, e que nos acompaña neste cuarto encontro. Benvida, Sabela. Sabela, eres arquitecta, pero unha arquitecta diferente que desde o primeiro momento que nos conhecimos, pois xa encaixamos ben nesta forma feminista de entender a arquitectura. A que te dedicas, Sabela? Exacto. Eu enfoco sobre todo na relación entre arquitectura e saúde e na creación de espazos de benestar. E sí que o que dicía Eva do punto de vista feminino, a arquitectura sempre se centrou no deseño ou na apariencia, non? Sí. Os espazos públicos eran os espazos masculinos das persoas e quedaban en segundo plano os espazos íntimos, os privados, os femeninos, digamos, non? E, bueno, que importante é sentirse ben nos espazos e, bueno, hoxe en día sabemos que o espazo influe de maneira, Sí. pero non só na saúde, no benestar, pero tamén nos comportamentos das persoas. Por exemplo, ainda hai pouquinho, un último así descubrimento que, bueno, os teitos altos, por exemplo, axudan o pensamento abstracto e os teitos baixos axudan a focalizar nos detalles. Sí. Pois Por mira. eso, ¿no? Entón, empezar a concebir a arquitectura dun punto de vista totalmente diferente, centrado na saúde e no benestar. E, bueno, eu traballo en dúas liñas, por unha parte os proxectos e por outra parte tamén en certificacións. De acordo? Traballo un pequeno exemplo. Este é un dispositivo de lectura dos impulsos cerebrais, que se chama, trouxen gracias a EMEGA de Estados Unidos. É dicir, que caso de EMEGA poderse comprar este aparato. Exactamente. Vale? E, bueno, os impulsos que produce o cerebro varían en frecuencia en función das actividades cerebrales. Máis acción, está máis activado, máis relaxación, e podemos, medindo as frecuencias, podemos saber se a persoa está máis ou menos relaxada ou máis ou menos. Sí. Entón, transmítese ao usuario unha experiencia moi directa, ou o cliente moi directa, e pode ser experimentar con el que neste entorno se sinte, neste outro non se sinte. Que a hora de diseñar o espacio onde a persona vai vivir ou traballar. Exactamente. Ainda hai moitas variables que están a investigarse, pero polo pronto xa coñecemos estados de relaxación e activación. Pero partíamos da nada, partíamos de edificios, como dices tú, mellor máis ou menos bonitos estéticamente, arquitectónicamente, e despois nos metíamos dentro, e aí estamos. Exactamente, sin saber ni por qué me sinto ben neste lugar e por qué me sinto mal no. Pero incluso no propio fogar, bueno, a raíz da crise COVID o confinamento, eso xa foi a gota que colmou o vaso cando nos metemos todas as familias dentro das casas. Exactamente. E aí, pois, se nos sentíamos ben ou mal, xa era outro tema. Marchamos todos a terraza a ver... Si había terraza, claro, si había terraza. Porque esos espacios dos cuidados, o mellor, nin existían en esas viviendas, non? Exactamente. A cociña non tiña ventana, un cuarto de luces. Que é onde estás tempo e onde coidas, que é a importancia de cuidarse tamén. Exactamente. No salón que non utilizas era todo o centro. E a importancia de vegetación e de profundidade a través da ventana, iso é importantísimo na concentración do benestar tamén. É que tes moito campo de traballo, tampouco debe ser fácil, non? Non. Implementar este tipo de servicios. Non, a verdade é que a actividade vai moi devagar. Vai seniño, vai despaciño, eu espero que, bueno, isto é unha cousa que incrementarei paso a pouco. Ainda que parece un momento de oportunidade, porque parece que nos preocupa, bueno, pois onde estamos, e que estemos, cada vez se fala máis desto, non? Das persoas, dos espacios. Sí. E, bueno, eu estou tamén ofrecendo a posibilidade, que é unha cousa máis concreta, máis fácil de entender as persoas, que é unha certificación en espazo saludable, que é o well-being, un xogo de palabras con well-being ou benestar. Que agora mesmo só se dá en Estados Unidos e eu estou xa capacitada para dar ese sello. E é un paseño un poquinho máis algo das certificacións verdes,
isto é xa espacio saludável. E inclúe non só o tema da mente, bueno, pues, a calidade do aire, a luz, etc., pero tamén a análise dos elementos potencialmente contaminantes dos materiais que empregamos no deseño. Claro, Porque hai materiais que van desprendendo partículas ao longo do tempo e nos empezamos a saber un pouco e bueno, pues, en fin, e eso tamén, pues, todas estas melloras do negocio, desde logo que van, que viñeron gracias ao apoio da... Bueno, entendemos que o normativo Horizonte 2030 terá que incidir nestes aspectos de saúde, de edificacións saludables, que realmente hai auténticos desastres que estamos sufrindo. Espero que sí, Moi ben. Bueno, conectouse o teu ordenador neste momento para mostrar os teus produtos e servizos, pero temos a saber a arquitectura que estás en vivo. Sí, estou en vivo. Moi ben. Pois moitos éxitos a ver, seguiremos camiñando xuntas e tecendo estas redes. Disfruta do día que temos hoxe aquí. Gracias por acompañarnos. Sabedes que, de igual maneira que hai un programa de Erasmus para universitarios que xa é bastante coñecido, porque moitos dos nosos fillos e fillas pois, queren ir fora da casa e disfrutar deste Erasmus, tamén hai un programa de Erasmus para emprendedores e emprendedoras. Ahora temos a suerte de estar aquí con unha empresaria, con Patricia López, de Graphic Design, pero que vende ser Erasmus emprendedora, que a Cámara de Comercio de Santiago. Sí. Erasmus significa que normalmente unha empresa que está empezando ten a suerte de facer unha inversión noutro país, nunha empresa que está máis consolidada, e aprender dela. E ao mesmo tempo a empresa que recibe tamén bebe do que Patricia da frescura dos teus diseños e do que ti sabes facer, e tamén hai unha relación internacional, verdad, Patricia? Sí, de hecho seguimos colaborando juntas. E de onde estuviste? En Grecia, en la isla de Creta. Claro, porque ya me parecía que había aquí un diseño griego, ¿no? Sí. Muy bien. ¿A qué te dedicas, Patricia? Pues yo soy diseñadora gráfica, freelance, y llevo desde el 2018, porque llevaba bastantes años de diseñadora gráfica en empresas, pero bueno, al final decidí hacerme freelance. Eso es muy típico de un emprendimiento. Primero trabajas en otra empresa, y Sí, un momento llevaba años dices, así. quiero hacerlo yo también de manera. Llegó un momento de mi vida. Sí. Y nada, y hago desde diseño de marca, diseño editorial, catálogos de empresa, memorias de actividades, logotipos. Claro, esta es una memoria que hiciste para la Asociación de Empresarios de Adela. Sí. Y de aquí, mira qué bonita. Sí, sí. Sí, porque la hacen cada año, tienen que, bueno, contar lo que hicieron ese año. Aquí están todos los Y también, logotipos. sí. Este encaja muy bien así con los ODS. Sí, esta es una empresa que está en Atenas, que hice este año. Sí, ya te encargó a ti el Sí. logotipo, es decir, que ya la inclusión... Sí, bueno, a través de la otra empresa sí, me encarga. Pues Trus Tools, ¿y a qué se dedicaba? Es como el Leroy Merlin aquí. ¿Cómo es? Como el Leroy Merlin aquí. Vale, sí, bueno, se ve aquí un poco los símbolos. Bueno, tarjetas Y sí, todo. después hago páginas web y llevo redes sociales de alguna empresa, de una wedding planner, de la Asociación de Empresarios de Adela. Bueno, pues te interesa también conocer a las otras emprendedoras en Mega, Sí, para ver lo que claro. hace, colaboraciones también. Sí. No todo es competencia, también No, es claro. colaboración Sí. y acómetelo Sí, mejor. porque una persona sola a veces no se puede. Claro, la idea de equipo, que aunque no Sí. esté dentro del proyecto, que se puede... Hacer Muy bien. sinergias. ¿Y dónde te pueden encontrar tus clientes? Pues en mi página web, bypatricialopez.com, y bueno, la verdad es que no tengo sitio físico porque trabajo desde casa y, por ejemplo, cuando estuve en Grecia tenía mis clientes españoles y seguí trabajando sin problema. Ahora trabajo para los griegos desde aquí sin problema. Entonces no tengo un local, trabajo desde casa. Pero bueno, mi página web, tengo Instagram, tengo Facebook. Es decir, te podemos localizar en Patricia López, Graphic Design. Sí, Patricia López, sí. Y en breve recibirás algún Erasmus emprendedor o emprendedora. Ah, sí, quiero. Sí, también, porque es una experiencia buena. Sí, porque ahora yo puedo ser la host, traer algún emprendedor de algún país de Europa, sí.
y siempre viajar siempre ayuda y, Sí, mucho. y enriquece. Sí, sí. Bueno, mucho. Patricia, pues moitas gracias por estar A hoxe con vosotros. nós. Bueno, pues se alguén necesita de facer tarxetas, diseño, queiran, sudaderas, rosas, sí. aquí hai un amplio abano de produtos ben diseñados. Moitas gracias. Gracias, Patricia, moitas gracias a vos por todo. Hola, Brenda. Hola. Bo día. Bos días. Bueno, estamos con Brenda de la Peña, CEO e psicóloga de Compresión. Exacto. Benvida ao cuarto encontro Mega. Tamén eres beneficiaria das axudas Mega, unha rapaza nova que fai pouco rematache os teus estudios universitarios no campo da psicoloxía. E, bueno, a mí parece que tes un proxecto impresionante, diferente, e como comunicas. A ver, vamos a contar ao resto da Semega e a xente que nos está escoitando esas cousas que faz tan ben feitas e que tamén transmites nas redes sociais. Vale, grazas. Pois Comprensión é unha plataforma de psicoloxía online que é formada por persoas novas para persoas novas. Bueno, traballamos totalmente online, temos un equipo de máis de 10 persoas, algunhas traballan pola súa conta e outras directamente para nós, e somos todas mulleres, menos o diseñador web, que costounos moito encontralo e Imos entender que en Piqueixaba ese diamante nun corazón. Bueno, eso é de antes, que tuve moitos diseñadores, moitas historias, hasta que atopei É un que é camiño. difícil atopar con quen traballar e que traballe ben e que sexa responsable. Xa levamos un ano. Bueno, o que facemos sesións de psicoterapia, por sorte fai un mes ou así, contamos tamén ca colaboración dunha psiquiatra e dunha nutricionista para casos así que entrañan maior complexidade, poder dar un tratamento máis integral, porque os nosos valores son, por unha parte, a asequibilidade, a accesibilidade, a saúde mental, porque estamos vivindo unha crise de saúde mental que pouco se fala. Entón, as nosas sesións valen 38 euros, moito menos que a media. E, por outro lado, a visión da saúde dunha maneira integral e humilde, porque cada persoa é diferente e moitas veces se falla por eso, por intentar tratar todo o mundo da mesma maneira. Entón, por eso o noso trato é moi cercano e bueno. A verdade é que nestes momentos pois, se demandan estes servicios e máis se terían que demandar incluso, se dicen son caros ou incluso non están pensados para xente máis nova. A xente máis nova sufristedes moitísimo o confinamento, a crise, o alexarte do teu contorno, da tua pandilla, do teu grupo, moitos trastornos alimenticios, estar perdidos. E ves un grupo de xente nova que atende cunha linguaxe Instagram, como le chamo eu, pois ten que ter un oco. En TikTok que temos xa máis de 30.000 seguidores. 30.000 seguidores en TikTok. Sí. Claro. Iba a dicir algo. Bueno, pois dime. Olvidei. Non pasa nada, absolutamente nada. Pero Comprensión vai de xente nova para xente nova cunha linguaxe cercana e para tallar de forma integral psicoloxía, psiquiatría, nutrición. Sí, a psiquiatría que acaba de empezar temos o compromiso de usala só en casos Que fa falta. que fai falta, o sea, a solución dos problemas está en traballar un mesmo e unha medicación nunca che vai solucionar eso, pero bueno, hai casos que Hai que usarla. claro, para que o proceso sexa máis levadeiro. Bueno, xa sei o que te iba a dicir. O proxecto naceu a finales de 2020, en plena pandemia, e xusto é porque a pandemia creo que nos deu a ver que, o que falábamos antes, que hai unha gran crise de saúde mental, pero a xente non era consciente. Con non poder sair de casa, e todo isto que pasou, pois, un tuvouse que enfrentar a sí mesmo, e empezouse a ser moito máis consciente de que hai que coidar a mente como coidamos o corpo, Claro, de toda a vida, da mesma importancia, claro. Aspirar a ter unha boa saúde física e mental. Claro, e que aparte a mente controla o corpo, e que son cousas como moi elementales que ainda nos estamos empezando a dar de conta agora recentemente. Ahora están noticias nos medios que falan destes temas, pero bueno, que o faga xente nova, xente en TikTok, penso, e ao precio, me penso que teredes campo de traballo e vos desexo moitísimos éxitos,
sobre todo porque os vosos éxitos serán tamén para unha sociedade nova máis sana. Sí, eso queremos. Centrada tamén en cuidarse. E, bueno, sodes mulleres feministas, porque vos en redes sociais e tamén denunciades temas de acoso e de trato que temos uns entre... Denunciamos todo o que non vai como ten que ir, pero sí que é certo que creo que hai unha conciencia maior agora de que tú e eu, que son un pouco máis nova, pero tampouco tanto, No, sí, sí. 30 anos, aguantábamos cousas que creíamos que eran normales e agora vemos que non o son e dá esa rabia que hai que usala para cambiar as cousas, para que as que veñen non teñan que vivir eso e poidan explotar o seu potencial con menos trabas e aportar esa parte feminina de empatía e todo isto que falabades antes. Pero tú falas de non aguantar, de parar. Parar e visibilizar moito os problemas que a veces custa porque non todo o mundo está de acordo. Claro que sí. Bueno, Brenda, pois teñente nas redes sociais, Comprensión. Sí, en la página web comprensión.com. Pois disfruta da feira, disfruta deste espacio, deste cuarto encontro e benvido ao mundo legal. Moitas grazas por esta oportunidade. Gracias a ti.